Pois os papelitos que mira, en a semilla do bloco, calloume aí a... De Casa de Ferreiro. Non te podes creer que miras hasta de Julio, que está ali na mesma luz. Joder. Moi profesional. Cuidado co que falas, escuita, Un ordenador gaming. Hola. Bueno, creo que debemos estar todas e todos, por lo menos cos que creo que vamos a poder contaros, se non hai excusada alguna ausencia que xa está recollida por parte da secretaria. Boas tardes a todas e a todos. Damos comezo, por lo tanto, a sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao presente mes de outubro. Dentro dos asuntos da convocatoria, o primeiro dos puntos, a parte resolutiva e a aprobación da acta da sesión anterior, que a acta da sesión ordinaria celebrado o pasado 20 de setembro. Alguna cuestión que comentar en relación con esta acta? Procedemos a aprobación da mesma. Se non hai ningún voto en contra, en todo caso, señora secretaria, con minha excepción, estaré presidindo a sesión. Pasamos ao segundo punto da orde do día. Que é a proposta da alcaldía relativa á modificación da composición da mesa de contratación permanente que existe ao pleno. Non sei se é necesario que dé lectura a toda a proposta. Tiveron concelleras e concelleiros, non sei se no debate da Comisión Informativa, simplemente proceder a sustitución, renovación e actualización das persoas que compoñen a mesa de contratación. En todo caso, do lectura tamén ao ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, que se celebrou o pasado 27 de setembro, que ten o seguinte ditamen e a seguinte votación. Os resultados son votos a favor 5, 4 do Grupo Municipal do BNG e 1 do Grupo Municipal de ACD. Votos en contra ningún, abstencións 4, 3 do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do Grupo do Partido Socialista. De forma moi resumida, se recolle tamén aquí no dictamen o que sería o texto da propia proposta que di o seguinte. Primeiro, modificar a composición da mesa de contratación que asistirá ao pleno na súa condición de órgano de contratación efectuada mediante acordo ao pleno da corporación en sesión ordinaria de data 4 de 6 de 2018 e designar aos seus membros os seguintes eixos. Presidente titular, o seu alcalde, presidente suplente, primeiro tenente alcalde e o vicealcalde. Vogal titular, primeiro, secretaria do Concello de Bueu, Paula Piñeiro, funcionaria interina nomeada pola Dirección Xeral da Administración Local para o desempeño do posto de Secretaría do Concello de Bueu. Suplente do vogal titular primeiro, secretario occidental primeiro, José Francisco Pereira, xefe de negociado do Departamento de Padrón Estadística e Registro do Concello, funcionario propio do Concello pertencente á escala de Administración Xeral, subescala administrativa. Vogal titular segundo, interventor do Concello de Bueu, Marcos Vázquez Campaña, funcionario pertencente ao Corpo de Funcionarios con habilitación de carácter nacional. Suplente do vogal titular segundo, interventora accidental, Ángela María Agulla Cabo de Vila, auxiliar administrativo do Departamento de Tesorería, funcionaria propia do Concello de Bueu, pertencente á escala de Administración Xeral, subescala auxiliar administrativa. Vogal titular terceiro, Jaime Sixto García, da Tesorería do Concello de Bueu, funcionario pertencente ao Corpo de Funcionarios con habilitación de carácter nacional, subescala Secretaría de Intervención. Suplente do vogal titular terceiro, Marina San Juan Núñez, xefa de negociado do urbanismo, funcionaria propia do Concello, pertencente á escala de Administración Xeral, subescala administrativa. Secretario titular, Susana Miragaira González, xefa negociado do Departamento de Secretaría do Concello, funcionaria interina pertencente á escala de Administración Xeral, subescala administrativa. O suplente de secretario titular, Marcos Alonso García, auxiliar administrativo do Departamento de Secretaría do Concello, funcionario interino do Concello, pertencente á escala de Administración Xeral, subescala auxiliar administrativa.
Os titulares serán sustituídos por los respectivos suplentes en necesidade de nomeamento previo. A vista da especialidade que resulte dos correspondentes expedientes de contratación e mediante correspondente acordo do órgano de contratación ou previsión nos pregos regulados de contratación, poderás incorporar a mesa de contratación os empregados e empregadas públicos especializados que resulten necesarios según a natureza dos asuntos a tratar, os cales actuarán e serán nomeados específicamente para cada contrato co cumprimento das normas que resulten no artigo 36 da Lei de Contratos para garantir a imparcialidade e a especialidade técnica dos órganos de asistencia. Todos os membros da mesa terán voz e voto, excepción feita do secretario da mesma que só terá voto. Todo iso sen prexuízo de que a mesa de contratación permanente pode incorporar os asesores que estime conveniente e os cales actuarán con voz, pero sen voto. O acordo que sexa adoptado entrará en vigor a partir da data de publicación no perfil de contratante do Concello de Bueu alosado na plataforma de contratos do sector público. Segundo, notificar o acordo que no seu caso se adopte os nomeados e ordenar a publicación do acordo no BOPO, no tabuleiro electrónico do Concello, no perfil de contratante do Concello de Bueu alosado na plataforma de contratos do sector público para o seu coñecemento de efectos oportunos. A proposta, en principio, a proposta necesaria, como indicaba ao principio, para poder actualizar, en este caso, os membros do órgano de contratación que, en este caso, asiste ao pleno. E por su turno de interacción, se puede hacer. Bueno, no sé si escucha. Nuestro grupo vais a estar en este punto. ¿Está feliz? Sí. Tira por lo que antes de conmigo. Vais a estar en este punto, tanto que, bueno, entendemos que se trata de, en este caso, ¿no?, de organización, en este caso, el equipo de gobierno, también, bueno, nosotros no yo, cuando estamos, ainda que chama un pouco a atención, digo, nos nomeamentos dos vogais, sobre todo o primeiro e o segundo, as sustitucións, é dicir, que se van a facer, ¿no?, por neste caso, por funcionarios que non teñen a categoría, bueno, non teñen a preparación para facer os informes en caso de que falten, non, os titulares, e, por exemplo, no terceiro vogal, que sería o asunto da tesorería, que non entendo por que non é o sustituto, neste caso, non, do interventor, que sería, caso de que o interventor non falte, a persoa que haga sustituir a un auxiliar administrativo, en caso de que se emitir algún informe, pues, non teria, non estaría capacitada para emitir un informe económico. En todo caso, xa digo, non nos imos a estar, bueno, entendo que se o facedes será porque se pode facer, pero, bueno, que chama a atención, digo, eses cambios aí, non, en tanto a designación dos membros. Non, simplemente como aclaración, en principio a mesa pode estar asistida dos asesores e asesoras que se estime cada momento necesario, os oportunos, e non é a primeira vez que se conta con informes. En todo caso, na casa de ser membro tamén do órgano de contratación, que pois ser un auditado, que será no momento tamén se lle tendría informe de ser necesario e non formando parte da mesa, ese é o caso. E a veces é por cuestión de disponibilidade tamén que pode haber, non é por outra circunstancia. Remataxe, Elena, sí? Sei se hai alguna cuestión máis que comentar, senón procedemos á votación da proposta da alcaldía relativa á modificación da composición da mesa de contratación permanente que asiste ao pleno. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Si non me equivoco, 4-2-6, ¿no? Sí. ¿No? Sí, por eso, 6, ¿no? Alejandro, son 4 e 2-6, si non me equivoco. Vale, pasamos ao seguinte punto do día, que é o 3, que é a moción do Grupo Municipal do Benegas sobre a nova tarifa eléctrica e os custos excesivos da luz. Hai un dictame da Comisión Informativa, onde dura simplemente o resultado da votación, por caso despois da palabra o voceiro Benegas, sesión da Comisión Informativa celebrada, como indiquei tamén no punto anterior, el 27 de setembro. O resultado da votación é o seguinte: votos a favor 5, 4 do Grupo Municipal do Benegas e un de Grupo Municipal ACB, votos en contra ninguna, abstencións 4, 3 do Grupo Municipal do Partido Popular e un do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o dictamen é favorable. A palabra ao voceiro Benegas.
Boa tarde a todas e a todos. Vou dar lectura á totalidade da moción, a tanto os acordos, por suposto, como a exposición de motivos, porque é bastante clara no que respecta os puntos que trata. Nas últimas semanas, a cidadanía levamos padecendo de xeito excesivo e progresivo unha suba nos custos da electricidade histórica que vai repercutir nos recibos que teñamos que pagar cada mes en vindeiras datas, a veciñanza de Bueu, ademais do propio Concello, no referido ao alumeado público, co que asistimos a unha doble carga para a cidadanía de Bueu. Entrando nos últimos acordos que agardan a actual situación, cabe dicir que o pasado 9 de marzo de 2021 o Consello de Ministros, a proposta do MITECO, aprobou o Real Decreto polo que establece a metodoloxía que, xunto coas peaxes do sistema fixadas pola Comisión Nacional do Mercado e da Competencia, na circular 3/2020, conforman a parte regulada da factura eléctrica de cada consumidor ou consumidora. Esta reforma, xa prevista para o ano 2020 e demorada pola pandemia, entrou en vigor o pasado 1 de xuño. Dentro do BNG consideramos que esta norma será un impacto negativo nos consumidores e consumidoras, danos colaterais importantes que deberán levar á reconsideración desta norma, sobre todo tendo en conta que afecta a importantes sectores da poboación que se están sufrindo as graves consecuencias derivadas do forte impacto económico das restriccións impostas pola loita contra a COVID-19. Este é o caso do consumo doméstico, nomeadamente daquelas persoas consumidoras adheridas xa con anterioridade ao sistema de discriminación horaria. En Galiza hai máis de 500.000 de fogares adheridos a esta modalidade, que verán como a súa factura experimenta un aumento que pode chegar a superar o 30%. Así mesmo, debe destacarse o impacto que ten determinadas actividades económicas, cunha forte implantación na Galiza, como son as pequenas explotacións gandeiras, xa que os horarios do período punta da tarifa coinciden con tarefas de alto consumo enerxético. Se observamos o perfil típico dunha explotación gandeira, veremos que o 40% do consumo concéntrase entre as 8 e as 13 horas pola mañá e as 18 e as 23 horas pola tarde, xusto o período punta, polo que o incremento medio na factura será de máis do 40%. No país existen máis de 10.000 explotacións afectadas, por eso este cambio é sin alternativa posible. De igual forma, outros consumidores cun perfil de consumo semellante ao descrito, como é o da hostalería, xa duramente golpeado pola pandemia e o resto de PEMES sufrirán igualmente as consecuencias, pois a súa actividade desenvolvese necesariamente durante as horas de maior custo de enerxía. Todo isto, e sempre tendo en conta, nunha Galiza que somos exportadores de electricidade. Para rematar, queremos facer fincapé en que non resulta lóxico acometer un cambio normativo deste calibre sen ter en conta outros aspectos da composición da factura, cuso peso é relevante e cusa necesaria revisión demándase tamén de amplos sectores da sociedade, como son o importe do imposto especial da electricidade e o tipo de IVA que debe aplicarse, sendo a electricidade un ben de primeira necesidade e non un luxo. Entendemos que a rebaixa do IVA sobre a luz do 21 ao 10% e a suspensión do imposto de xeración eléctrica non son suficientes para conseguir un abaratamento no recibo, polo que esta medida que en principio o Goberno do Estado ten prevista ata final de ano é insuficiente e debería ser máis ambiciosa en canto ás porcentaxes, ademais de prolongarse no tempo. Por todo isto, formulamos os seguintes acordos. Primeiro, trasladar ao Goberno Central o rexeitamento por parte do Concello de Bueu da súa política enerxética por contribuir ao incremento da factura eléctrica dunha parte importante das e dos consumidores domésticos e de sectores vulnerables, singularmente os cambios aplicados a partir do pasado 1 de xuño de 2021. Segundo, instar ao Goberno do Estado a abrir un novo proceso para unha regulación da tarifa eléctrica baixo as seguintes premisas. Reducir os impostos que gravan o consumo da enerxía eléctrica, singularmente a eliminación do imposto especial da electricidade e a reducción do tipo aplicado no imposto de valor engadido ata o 4%, beneficiar aos territorios de produción de enerxía eléctrica compensando o forte impacto ambiental e social derivado da súa produción a través dun abaratamiento dos prezos. E terceiro, modificar a Lei 24/2013 do sector eléctrico de maneira que o prezo da electricidade se estipule en función dos custos da xeración de cada tecnoloxía, mudando o sistema actual de POSA, tamén denominado pool, por un sistema de custes recoñecidos. Ben, como se pode ver, a exposición de motivos
pois fai referencia a determinados feitos que poderían engadirse incluso dentro do momento en que presentamos a moción, porque como ben saben os concelleiros e concelleiras, pois estamos cada día asistindo a nova ou a triste nova de que é o prezo máis alto da electricidade cada un dos días, é o prezo histórico. Nunca sabemos cando vai rematar ese prezo histórico. Aí, pois, as compañías eléctricas pois están exercendo unhas tácticas que en moitos casos, e como se viu no caso do Baleirao dos Encoros, rozan o delictivo, ou polo menos van ser sancionadas. Agardemos que por coñecemento desa infracción e non por descoñecemento da mesma ou por poderán a coñecer pois algunhas administracións. E eu creo que é importante ver que a cidadanía reclama que o consumo eléctrico debe estar regulado dunha maneira na que os sectores non se vexan desfavorecidos por un mercado que non os ten en conta. Como cuestión fundamental podemos insistir en que dende o BNG levamos recollindo sinaturas xa antes destas pasadas semanas, pero nesta última semana estivemos un día de mercadiño aquí no centro do pobo e en un par de horas recollemos 200 sinaturas a prol, digamos, de todas esas modificacións que aquí establecemos, e entendemos que é unha cuestión latente, é unha cuestión que como ben indicaba antes, se pode introducir 1000 matices na exposición de motivos, porque siguen aparecendo día tras outro motivos que nos fan entristecernos do que é a política enerxética, en este caso do Goberno do Estado, incluso con esas portas giratorias de cargos socialistas que volven ás grandes eléctricas. E, bueno, parece que o conto de nunca rematar, esas portas giratorias que tanto collen no seu círculo vicioso ao Partido Popular e ao PSOE, e ao final a cidadanía é a primeira e a principal perxudicada. Entón entendemos que de recibo dar o apoio a esta moción. Ben, abrimos un turno de intervencións. Si procede. Quen? José, vas intervenir? Sí. Vale. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Ben, en que estou de acordo con algúns puntos dos que se vi aquí na moción. Hai que primeiro pensar que as compañías eléctricas, como ben xa tamén dixo agora Leal, están facendo unha táctica de subida de precios, non sei se pola subida do gasoil, do gas natural que ven da África ou de Rusia. Notase que son unhas compañías que, neste caso a compañía eléctrica, que é insaciable, por moito que xa o goberno intentou paliar iso con a baixada do IVA, que creo que pasou de 21 a 10, non estou que tamén na moción, se non estou equivocado, que estamos falando de unha compañía privada, que, como dicille a unha empresa que se baixa o precio, pois a empresa fará o que quere, non é unha compañía que esté certificada polo Estado, ou que sea estatal, onde se supone que o Estado trataría de regular todos estes incrementos que poderá haber, asumindo os costes polo Estado. De todas formas, a min tamén me choca que se deu aquí, non sei se hai 2 meses xa tamén, unha moción do BNG, do Goberno, pola baixada do IVA no peixe, que é a primeira necesidade, que eu tamén entendo que é a necesidade, a energía eléctrica de primeira necesidade. Sin embargo, cando vamos aquí aos impuestos municipales, por exemplo, por poñer un exemplo, encontramos que hai pouco unha revisión do IBI onde se lle fai pagar a xente pequenas cantidades, pero pequenas cantidades que van sumando, onde nunca pagaron por unha finca que antes era a mesma finca, pero ahora dentro do PSOE está situado nunha ordenanza diferente, ou parece ser que é diferente, que eu non entendo así, pero veio dunha revisión onde se lle fixo pagar máis, ou onde non se pagaba, ahora se paga. E así, pois, por exemplo, agora que hai unha subida brutal nos precios dos materiales, por exemplo, pois tamén se podía ter unha revisión das impuestos que se pagan aquí por as licencias municipais,
dado que ese aumento de costes que teñen os materiais tamén se podía aforrar de alguma maneira os veciños cando piden a correspondente licencia. Entonces, hombre, eu entendo que rebaixar o IBI, ou, perdón, o IVA xa está rebaixado. Isto non é unha cousa, creo que do goberno, é unha cousa das empresas que non sei que tal, que están seguindo, están tirando para arriba por os precios de todo. E, hombre, eu, neste caso, creo que vou máis ter porque realmente eu miro que o goberno xa está facendo todo o que ten que facer, ou creo que está poñendo toda a carne no asador porque a tarifa eléctrica baixe. Creo que non hai que seguir facendo máis hincapié en que o goberno fala porque é o que está na man deles. Sí, moita vez máis. Elena? Bueno, non en relación con este punto, pues, tamén como ben decía tamén o voceiro do PSOE, bueno, pues a moción a mellor en sí, non? Pues en que non se comparta en general todo o que é o seu contido, creo que tamén é un momento para que como corporación pues, que quede constancia do noso rexeitamento, non? A esta situación, é dicir, a esta subida un pouco pues, desmesurada e descabellada que se está producindo, non? En estes últimos días, que ben é certo que o goberno pues, sí que baixou xa o IVA, non? O IVA do 21 ao 10, e que se pide, bueno, se xa o 4 e tal, pero, bueno, eu creo que é importante, xa digo, que quede constancia, non? Do noso rexeitamento, da moción, bueno, pues, que saia adiante o rexeitamento, para hacer constar, non? Que o noso rexeitamento e, sobre todo, pues, para que, por parte do goberno central, pues, que se siga mellor adoptando medidas, non sei se de un xeito tamén temporal, porque, bueno, non podemos esquecer que estamos saindo dunha crisis, dunha pandemia, dunha crisis económica e sanitaria, que hai muitísimas familias que neste momento pues, tamén o están pasando máis, sobre todo por a situación laboral, e que, bueno, que o tema da luz é un tema que nos afecta a todos directamente no día a día e que, por lo tanto, en la que o IVA, mellor no IVA non se poida baixar máis e tal, pero, bueno, que mellor que se poderían buscar, ¿no? Pues novas medidas, non sei se de xeito definitivo, sobre todo temporal, pero tendo en conta a situación na que estamos vivendo. Por lo tanto, nos vamos a apoiar a moción e, sobre todo, salir con tanto a que quede constancia deste rexeitamento. Gracias. Sí, Julio. Bueno, boas tardes. Tamén vou apoiar a moción, que estou de acordo en mil historias. Sin embargo, por un lado, pareceme curta, non? Pareceme que é un poquinho curta ainda, porque non se fala da creación dunha empresa de enerxía pública como outros países civilizados e europeos, non? E, bueno, a miña forma de pensar sería nacionalizar a electricidade. Teño claro, non? Teño claro que nacionalizaría a electricidade, pero xa, os pantanos fíxonos Franco, os outros fíxonos o tendido eléctrico en oso, que pagou o Estado, non? E eles solamente poñen o contador. O sea, claro, para min é unha verdadera vergoña que están facendo esta eléctrica. O sea, digo, vou votar a favor de que me parece me curta no seu goberno. Se hai alguna intervención máis, senón simplemente non vou pasar por alto tampouco o que eu creo que é importante que se diga, non? Creo que o Concello debe ser, non vou dicir o único concello, pero igual se poden contar co dedo dunha man, donde sistemáticamente cada ano baixamos os impostos. Todos os anos baixamos os impostos. Cando menos, desde o ano 2005. O IPC acumulado desde o ano 2005, 2006 ata o ano 2020 experimentou un incremento aproximadamente dun 20%. Digamos, o indicador principal a hora de establecer os prezos, o coste, por tanto, tamén o gasto público. Se engadimos que en aquel momento tamén o tipo impositivo do IBE estaba o IBE será o tipo será do IBE en un 16% e hoxe ao 21%, podemos atoparnos que durante estes 15 anos, onde o Concello non subiu tasas e impostos a gas, o IBI, no seu momento, naquele cuatrienio, non? Que decidir a Montoro e Rajoy Rousano se prorrogaron 2 máis,
pois atoparíamos que o Concello Bueu está soportando no seu orzamento de gasto mínimo simplemente por aplicación destas fórmulas un 21% máis de gasto público. Sin embargo, os ingresos son os mesmos, non? Iso é unha fórmula moi sinxela de facer, non? Por lo tanto, xa digo, a diferencia do que hai moitos concellos, a maioría que cada ano van, cando menos actualizando. Non digo incrementando os impostos. Estou falando de actualizar conforme o que son os IPCs que se van acumulando. Non digo isto, é importante porque está ben que se pida sempre un esforzo, que se diga en este caso que se está subindo IBI e o que non é certo, simplemente hai un procedimento que tramitou o catastro de actualización catastral, simplificado, onde se actualizan valores e eran catastrais. Sempre que, como digo do plan xeral, pois as súas fincas que non teñan ningún tipo de aproveitamento urbanístico pasan a telo ou que incrementaron eses valores, se ve repetido no padrón de IBI e, por lo tanto, xente que antes non pagaba e agora ten que pagar unha cuota. Antes tiña un valor, agora ten outro, pois pagará unha diferencia. Esa é a realidade. Non se sube o IBI. Digo máis, como o único concello, por lo menos para a contorna, que a mí me conste, que despois dese prazo de 4 anos baixou o tipo impositivo do IBI, que estaba mínimo no 0,6%, o 0,45%, tal como tiñamos acordado, no ano 2012, cando se tramitara, aprobara tanto o plan de axuste como o plan de pago a proveedores. Esa é a realidade. E o demais, bueno, pois é intentar, en este caso, justificar unha posición na que parece que o Concello sempre o que ten que salir mal parado de todo, porque xa recibimos bastante presión, especialmente por parte da Xunta de Galicia, que todo ven a parar os concellos, os costes todos, e depois presumimos de que baixamos os impostos ao 90% dos galegos e das galegas. Obviamente, se o que facemos é trasladar os concellos por parte do gasto público que debería soportar directamente a Xunta de Galicia, é fácil depois sair nos medios de comunicación dicindo que baixamos o 90% dos impostos aos galegos e as galegas, non? A realidade é diferente. En todo caso, procedemos a votación da moción sobre a nova tarifa eléctrica e os custes excesivos da luz. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao seguinte punto do orden do día. O A4. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular para rexeitar o sistema de reparto dos fondos Next Generation no eido da mobilidade sostible. Simplemente dou lectura o resultado tamén do ditame da Comisión Informativa da 106 celebrado o 27 de setembro, cuso resultado da votación é o seguinte. Votos a favor, 4, 3 do Grupo Municipal do Partido Popular e do Grupo Municipal de ACB. Votos en contra ningún, abstención 5. 4 do Grupo Municipal do BNG e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Ten a palabra a vocera do Partido Popular. O COVID-2019 tivo, ademais, unhas gravísimas consecuencias para a saúde das persoas, un impacto enorme calado na economía. Co objetivo de tentar paliar os danos socioeconómicos, a Unión Europea creou un fondo económico que abrirá camiño a unha nova Europa. Desa cuantía, España recibirá 140.000 millóns de euros. O Executivo Estatal presentou o Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia que se articula ao redor da transición ecolóxica e da cohesión territorial e social. Porén, o Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana comunicoulles ás comunidades autónomas que os fondos para a mellora da mobilidade e a digitalización do transporte só poden ser invertidos en concellos de máis de 50.000 habitantes. Este criterio é enormemente perxudicial para un territorio como o de Galicia, que conta cunha gran dispersión territorial e con concellos de pequeno tamaño e de pouca poboación. Debido a esta exclusión, só as 7 cidades galegas poderán beneficiarse destes fondos, pois nin sequera concellos de relevancia e entidade como Arteixo, Vilagarcía de Arousa, Marín ou Lalín poderán optar a beneficiarios destes fondos. E, obviamente, tampouco Bueu. Xa que logo queda patente que o Ministerio, actualmente dirixido pola excelentísima señora ministra doña Raquel Sánchez Jiménez, obvia a realidade territorial da nosa comunidade autónoma e discrimina a veciñanza de concellos como o noso, ao establecer os requisitos concedidos desde unha realidade totalmente diferente a nosa. En consecuencia, os concellos galegos carecemos destas liñas de apoio que deixen a marxe do financiamento europeo deste tipo ao 97,4%
dos municipios de Galicia. Este feito entraña unha enorme gravidade, pois provoca que Bueu, en xeral Galicia, non poidan superar a crise en igualdade de condicións con proxectos transformadores na maior parte do noso territorio, que ademais de implicar enormes beneficios a nivel ambiental, tamén suporían un gran revulsivo frente á crise demográfica. Por exposto anteriormente, o Grupo Municipal do Partido Popular solicita ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, facer chegar ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana a nosa disconformidade e rexeitamento aos criterios establecidos para o reparto dos fondos europeos Next Generation, que provoca que concellos de menos de 50.000 habitantes como o noso non se poidan beneficiar dos fondos para a mellora da mobilidade e a digitalización do transporte. E segundo, instar ao Goberno Central a reformular os criterios de reparto de ditos fondos para que sexan máis justos e se adapten a distintas realidades territoriais. Bueno, pois o sentido da moción é tal como acabo de ler, unha moción sinxela, onde o que pretendemos é recoller o rexeitamento do Concello de Bueu en canto a ese reparto de criterios que xa foi comunicado ás comunidades autónomas e onde, bueno, pois concellos como Bueu e todos os concellos menores de 50.000 habitantes quedarían fora deste reparto. Entón, creemos que precisa, pois, cando menos, facer constar a nosa disconformidade e a situación na que quedaría no caso de que se manteña esta decisión, que este acordo, este fondo, pois é un fondo que ven de Europa, como aquí se di, e que a intención que ten pois é axudar a paliar, como decía antes, esta crise económica e social que estamos vivindo e, sobre todo, pois enfocada aos pequenos concellos que durante a pandemia, sobre todo durante o confinamento, pois quedou claro que a diferencia que hai en canto, moitas veces aos servicios que dispoñen as grandes cidades e os concellos como o noso, e, por lo tanto, creo que sería unha moi boa oportunidade para poder facer cousas e conseguir que concellos, sobre todo Bueu, pero concellos tamén como a Bueu e o resto dos concellos que estemos en esa masa de población que podamos, ao menos, poder optar a estes fondos. Gracias. Abrimos un turno de intervención, de palabras. Sí, Soserial. Ben, boa tarde a todos e a todas de novo. Indicar para nós, para o BNG, para a xente que somos nacionalista, pois sempre que se atenda a nosa realidade como pobo, a unha realidade que é diferente o que pode ser o resto do Estado é importante. Quizáis este tipo de criterios que formula moitas veces o goberno do Estado pois obedecen a realidades que non son a nosa realidade. A nosa realidade de moi poucas cidades que están nesa barreira dos 50.000 habitantes e precisamente pois aí nos vemos digamos perxudicados pois a maior parte dos concellos e vilas medias e pequenas, tal como indicou o Partido Popular. Eu creo que é importante que os concellos que apostamos por unha mobilidade sostible, por unha mobilidade amable, por unha mobilidade, como vemos, pois o Concello de Bueu, que somos parte da Rede Ágora e estamos participando de todo o que é a actividade que se está xerando a través da Deputación de Pontevedra, pois de considerar ese cambio que se debe facer na mobilidade, debemos dispoñer primeiramente de recursos. Os recursos son importantes, está ben ter as ideas, ter as ferramentas, como temos ese plan de mobilidade urbana sostible, un plan que desenvolvemos pois gracias tamén a unha axuda da Deputación, pero levar a cabo estes plans que aquí aprobamos por unanimidade e que realmente son importantes para a transformación, non só a transformación urbana, eu creo que o que se busca tamén é unha transformación social, que o peón, o ciclista, que o vehículo colectivo estean por diante do vehículo privado, de que as persoas sexan as protagonistas do espazo público, de que realmente a xente sexa a que goce primeiramente do espazo público
dunha maneira segura, dunha maneira, sobre todo, saudable, porque todo é saúde e, quizáis, pois, gozar desa mobilidade amable e sostible, pois, redunda tamén no beneficio na saúde da xente. Por iso digo que é importante que se recolla, pois, esas realidades como é a que sucede na maioría das vilas galegas. Que isto non quita de que realmente, podendo estar a favor desta moción, porque entendemos que un concello como Bueu, unha planificación xa feita a través deste PEMUS, como indicamos, pois debe ter acceso pois a maior parte de fondos dos que poida ter, indicar de que, por outra banda, pois sí que temos xa certos compromisos coa Deputación Provincial de participar en diversas convocatorias dos fondos Next Generation. Aí eu creo que a Administración, a Deputación, pois está sendo sensible ás realidades, está sendo sensible no tema da mobilidade amable, como ven facendo nos últimos anos, pero está sendo sensible tamén na falta de recursos que temos os concellos, unha falta de recursos que moitas veces, como ben dicía antes o alcalde, obedece pois a esa non sei se chamala deixadez na asunción de competencias ou a esa traslado da pelota ao noso tellado, pois no tema das competencias moitas delas autonómicas. E digo isto non defendendo este criterio que se marcou, todo o contrario, creo que ese criterio debería desaparecer para beneficiarnos un concello como Bueu, pero sí aquí aproveito tamén, e aproveito que o PP lanza esta moción, para que a ver si se anima tamén o Goberno da Xunta de Galiza pois a facer partícipe os concellos deste reparto dos fondos Next Generation. Os fondos Next Generation van a ser transferidos ás comunidades autónomas. Por agora, o que sabemos principalmente é os beneficios que van a levar determinadas empresas. Parece que o Partido Popular pois pon por riba do interés xeral moitas veces intereses particulares, agardo que non estudios de diferentes empresas, pero, bueno, eu creo que o Partido Popular ten que saber, e os alcaldes e alcaldesas do Partido Popular deberían facerlle saber pois o seu líder de que realmente os fondos é necesario que sexan participados polos concellos de xeito claro, transparente e coas cartas boca arriba. O sea, non é unha cuestión de que se repartan fondos a dedo. Aí a Deputación houve ese cambio e houve uns criterios a hora de establecer bases de subvencións nas que todos os concellos podemos concorrer en igualdade de condicións. Eu creo que a Xunta debería tomar pois exemplo diso. Debería facelo tamén no caso dos repartos dos fondos Next Generation, porque ao final eu creo que os concellos fomos quizáis a administración que máis sufriu non só os problemas que tivo a ciudadanía co tema do COVID-19, sino as propias necesidades, solucionar as propias necesidades do día a día, pois tivemos que actuar os concellos, cuestións que estivan fora das nosas competencias, pero que fixemos un esforzo, como no caso da actividade comercial ou outras cuestións, e eu creo que ese esforzo que fixeron os concellos debe recompensar primeiramente a Deputación, que sí sabemos que está digamos, pensando en esa participación activa dos concellos, e así non lo fixo saber pois o Goberno da Deputación de Pontevedra, pero sobre todo hai que facerle tamén fincapé a Xunta de Galiza para que faga partícipe os concellos dese reparto dos fondos Next Generation, e o Estado pois tamén que condicione incluso esos repartos que lle dé a propia Xunta de Galiza a que esos repartos cheguen a donde deben chegar, a donde din os principais indicadores que está a maior parte da población que sufre pois os problemas da COVID-19, que son os concellos e, nomeadamente, concellos pequenos, como pode ser o caso do Concello de Bueu. Entón, apoiamos a moción, pero tamén facemos fincapé en que anoten os representantes do Partido Popular que debe tamén tomar exemplo a Xunta de Galiza pois a hora de establecer tamén fondos e criterios deses fondos europeos. Moi ben, alguna intervención máis? José? Bueno, non sei que terán estes fondos Next Generation que pues veñen dúas mocións por este tema.
este fondo destas subvencións ou destes cartos que veñen de Europa. A verdade é que teño que hacer as nocións porque eu sabía ou escoitaba nas noticias, na radio, no coche, que viñan bastantes fondos, cartos de Europa para paliar isto do COVID, que supoño que por outras situacións que tamén nos agravan por outros lados, pero non había nunca escoitado esta palabra, non de iso na radio, ni en ningún medio. Entón tuve que poñer un poquinho do día, agora lo digo porque iso, había que mirar como era este tema dos fondos desde derecho. Resulta que Europa, a Comunidade Europea, para paliar isto do COVID, pois quere facer de Europa unha Europa máis verde, máis digitalizada, saludable, forte e igualitaria. Dentro destes puntos, pois isto que fala aquí esta moción, pois é unha primeira parte ou unha das partes de todo o que engloba os fondos, por o que eu podo entender, por o que engloba os fondos desde derecho. Claro, estes que veñen para municipio de 50.000 habitantes ou para máis de 50.000 habitantes, pero para o ano 2022 veñen 500 millóns para repartir entre os municipios, diretamente. Vaise a transferir as comunidades autónomas 900 millóns que ela podrá decidir en que municipios, supoño, que ela podrá decidir en que municipios os quere invertir, cales son os proxectos que máis interesan, porque non só é que veñan cartos para o EU, porque non quero cartos, evidentemente que veñan os máximos cartos para o EU, senón que proxectos se van a facer en EU. Se teñen pensado tamén transferir 400 millóns para transformar a flota de transporte de viaxeiros en toda España, e 105 millóns para proxectos de urbanización e calmado do tráfico. Hombre, isto é unha primeira parte. Si eu estou seguro, creo que non vai a quedar un milímetro cuadrado de España que non teña unha inversión. E, por lo tanto, a UE lle tocará tamén. Tocará a UE, tocará a Marín, tocará a Cangas, tocará a todo o municipio. Que nesta non veña, hombre, pois non tocará nesta, pero supoño que en outras que virán. E se non veñan en outras, animo a que presente unha moción que eu tamén votarei a favor deste tema. De todas formas, tamén quería facer hincapié que algo tamén dixo agora o CEO do BNG, en que, claro, todo o mundo quere gobernar os cartos dos demais, pero cando lle toca a eles gobernar, como é a Xunta de Galicia, o señor Feijóo, leva anos sin mirar un puto peso dos presupuestos da Xunta de Galicia. E, hombre, vira ahora a pedirnos aquí que o Estado faga algo dentro dun global, entendo eu, dentro dun global onde non a EU non lle van a tocar ahora porque son para máis de 50.000 habitantes, pero en outros puntos tocará. Non é que non vai a tocar nada do Next Generation, é que nisto non toca. Eu vou a votar en contra. ¿Alguna intervención máis? Elena? Non? Procedemos, por tanto, a votación da moción que presenta o Partido Popular en relación co que sería o reparto de fondos Next Generation no eido da mobilidade sostenible. Votos a favor? En contra? En contra, partidos socialistas. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é moción tamén do Grupo Municipal do Partido Popular para a actuación na Ponte de Trasouto. Dou lectura ao dictame da Comisión Informativa, elevado ao 27 de setembro, que ten como resultado a votación. Votos a favor 3 do Grupo Municipal do Partido Popular, votos en contra ningún, abstención 6, 4 do Grupo Municipal do BNG, unha do Grupo Municipal do Partido Socialista e unha do Grupo Municipal de ACD. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Ten a palabra a vocina. Nestes últimos meses, a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, abordou a creación dunha senda peonil na PO 551 entre os lugares de Trasouto e do Alto da Portela. Con esta actuación mellorarase, entre outra cuestión, a conexión da ruta dos Muiños, ao dinamizar o acceso a pé ao punto de encontro do río con Trasouto, así como o vial que leva os Muiños de Laxe, da Presa, de Vilas e de Santos principalmente. A sesión plenaria da Corporación Municipal do mes de marzo acolleu o debate e a aprobación da moción para condicionar a ruta dos Muiños e contou cos votos favorables do PP, BNG e ACB.
para, entre outras cuestións, instar o Goberno local a cometer unha actuación na Ruta dos Muiños de cara a Semana Santa e o verán, explicitando diferentes obras que se tiñan que entender incluídas dentro da actuación. Actualmente, e debido ás diferentes obras como a senda peonil da Xunta de Galicia, o noso Concello atópase ante unha oportunidade para dinamizar a Ruta dos Muiños, contribuindo a que se convirta nunha referencia tamén dentro da nosa comarca. E por iso que se fai ineludible a resolución dun punto conflictivo que lastra o desenvolvemento da ruta, como é a zona de Trasouto, peso que usa ponte é inviable o paso polo estado de conservación do camiño, o que obriga a cruzar a estrada nunha zona de curva con lóxico perigo para os sendeiristas. En consecuencia, é necesario que, para aproveitar as dinámicas peonís que vai a xerar a senda entre Trasouto e Alto da Portela, que se une as beirarrúas xa existentes, se mellore o paso por baixo da ponte de Fonda de forma que permita o seu uso real. A vista de Portugal fai prácticamente intransitable a ruta, o que provoca que numerosas persoas desistan do seu percorrido. Por exposto anteriormente, o Grupo Municipal do Partido Popular solicita ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Un punto único que sería instar ao Goberno local a xestionar coa Xunta de Galicia a mellora do paso existente por baixo da ponte de Trasouto para poder transitar con seguridade por él ao realizar a ruta dos Muiños. Bueno, esta moción recolle un pouco tamén algunhas peticións de veciños e de cidadáns de Bueu e de fora de Bueu que nos teñen tamén manifestado que a hora de facer esa ruta, que se atopan coa dificultade de paso, como ben se explica aquí na moción, todos coñecemos cal é esa ruta e o estado de baixo da ponte, que antes tiña algún sistema de pasamanos para poder, polo menos, agarrarse ou poder pasar por debaixo e poder atravesar hacia outro lado, pero neste momento non o ten e que está bastante peligroso. Entonces, a moción sería para que dentro do Goberno, a través, aproveitando que se están facendo esas obras, que se gestionase coa Consellería e coa Xunta, neste caso, para poder, desde o punto de vista competencial, para poder dotar, non sei se algunha especie de pasamanos ou de pasarela para poder facilitar esa baixada para despois meternos por debaixo da ponte e xa facilitar o acceso a que sería a subida á ruta dos Muiños. Gracias. Abrimos un minuto de intervencións. Ben, moi boas. Ten a palabra. Perdón. Podemos ir. Ben, en primeiro lugar, teño que parabenizar o Partido Popular porque nos insta o Goberno a solicitar a acudir á Xunta de Galiza para subvencionar actuacións en zonas ou próximas a zonas da súa competencia nas que está actuando, entón é que algo debeu coller desa pedagogía que exerce o alcalde de que cada competencia debe asumir a administración correspondente. Fora desta brincadeira, que non debe ser unha brincadeira, ainda que unha cuestión que obedece á realidade de cada día na xestión dun concello, indicar por unha banda, que despois me imagino que pode aclarar tamén o alcalde nunha intervención final se lle procede, pois creo que hai dúbidas sobre que terreos pasan por debaixo desa ponte, de se son terreos públicos ou non, iso despois o pode aclarar o alcalde, pero bueno, non vou a tirar un poquinho a desviarme para a esquerda, pero casi, ainda que aquí sería para a dereita, vou desviar cara ao Río Obispo, por exemplo, e vou poñer un exemplo, xa que a voceira do Partido Popular facía fincapé pois nesa moción que se aprobou para mellorar dos sendeiros, pois efectivamente un compromiso do Goberno que está executando, pese a que non contase con esa subvención que solicitou a Xunta de Galiza, o Fondo de Compensación Ambiental, se mal non me equivoco, para actuar na ruta do Río Obispo, precisamente esa ruta que conecta os muiños, esa ruta que, si, os termos nos que transcorre son precisamente os espazos públicos, lembremos que a zona dos muiños son espazos privados, maiormente, por non decir que na súa totalidade, pero, bueno, nós estamos actuando e vamos a actuar nese enganche que é a zona pública de esparcimento que comunica esa ruta dos muiños. E digo así, pois, porque
estamos a abrir vías coa Xunta e a vía que abrimos coa Xunta pois non foi frutífera, pois ao noso modo de ver, pois cuns criterios inaceitados para resolver esas subvencións ou que entendíamos que podían tirar por outra vía. Pero, bueno, non hai problema, nós tiramos do Plan Concellos para que vexan que o Plan Concellos sirve para facer obras faraónicas e obras en Egipto, que como lle chamamos o Valado, que tamén ten algo de faraónico, e perdón, así o chascarrillo que tamén viña a conto, pero, bueno, entender que unha obra de escaso impacto ambiental, porque tamén é así, se vai a facer en esa zona, actuando, sí, que é sobre o espazo público, e no caso desta cuestión que fala a voceira do Partido Popular, que nós estamos de acordo en instarnos a nos mesmos a falar coa Xunta, porque xa hai uns contactos feitos co alcalde, coa dirección da obra mesmamente, pois agradecemos esa cuestión, votaremos a favor, pero tamén insistiremos en que moitas veces instar a Xunta significa instar algo que non se vai a cumprir. Agardemos que en este caso pois as conversas que mantivo o alcalde antes de que se presentase esta moción, precisamente, non sabemos se por casualidades ou non do destino, pois unha vez falado o alcalde con representantes da Xunta, pois saiu esta moción do Partido Popular, ou temos, ao final, igual temos que aplaudirnos e decir que temos perspectivas similares pois para actuar en esa zona, pero, bueno, que saiba o Partido Popular, que votaremos a favor, pero que tamén que saia unha xestión que xa o propio alcalde nas innumerables ocasións en que visitou esa obra, que teño que decir que das obras que máis leva visitado, e iso que non é unha obra tan longa, pero, bueno, ten estado encima dela, pois porque, como ten que ser un alcalde, está encima desas obras, melloras do que é o objetivo inicial que formulaba a Xunta, grazas á aportación municipal en canto a ideas, pois mellorouse esa actuación e vai ter unha mellora posterior e tamén para o Concello de Bueu en colocación de iluminación e demais, pois que eso é a xestión nun concello, estar en constante contacto coas administracións, coas direccións de obra, e eu creo que aí seguiremos pois para mellorar todo o que haxe que mellorar, o sea que vamos a votar a favor deste moción. Alguna palabra máis? Non sei se Elena que se non comentou algo moi rápido, xa que o concelleiro pois prácticamente revela pois algo que eu quería ter aquí a colación, non? Aproveitando tamén a moción, de que como utiliza chascarrillos, debo decir algo, pero que tampouco se malinterprete, porque digo de forma sincera, non sei que faría o grupo de goberno, o grupo do BNG por un lado e a CID por outro, pero en todo caso o alcalde sempre teria que votar esta moción a favor. Non podría ir en contra dos meus propios actos, non? Como acaba de comentar pois o concelleiro. Simplemente lembrar que quede tamén constancia pois nesta sesión acta que antes de coller pois esa semana, 8 días de vacacións, entre o 13 e o 20, e a semana anterior pois me reuní, porque a finais da semana anterior co director de obras, estuvemos visitando unha vez máis pois esa obra, e dentro das cuestións que estuvemos vendo, valorando, o alcalde estuvo suserindo e pedindo pois era o coleccionamento un pouco de todo ese espazo do que era non só o paso por debaixo da ponte, porque incluso estivemos debaixo da ponte, vendo o seu estado tamén, que lle preocupaba a dirección de obra, senón tamén algo que xa en máis dunha ocasión tiñamos valorado, que era o condicionamento do espazo da antigua ponte. Facer aí unha zona tamén como un punto de chegada, un punto de encontro, un punto de información, que nos dirixe hacia arriba, hacia abaixo da ruta dos Muiños, desta xente. O texto da moción creo que incurre non nunha contradicción, pero sí nunha inconcreción, por lo menos, porque fala de que se acondicione esa especie de escaleira se doten máis a mano por debaixo da ponte. Sin embargo, fala tamén do camiño que está impracticable de demais. Da ponte para baixo non hai camiño público. Son, digamos, os terreos privados que todos limitan co propio cabo. Nese treito de aí ata o río Bispo, ata baixo, onde confluen o río de Trasouto nese tramo, e máis abaixo xa Bispo, que conflue co
co Río da Portela é moi difícil o seu paso, o seu acceso, non? Por cuestións orográficas e de limpeza das propias fincas, non? Dende aí, obviamente, ata arriba, é moito máis sinxelo, é unha senda que está en diferentes fases ao longo de creo que máis de 20 anos, o Concello en varias ocasións foi limpando e foi acondicionando ese feito complicado, non? Por lo tanto, bueno, eu creo que é comprensible, que si é posible, incluso eu creo que sin necesidade de ir a un proxecto diferente, simplemente encaixando e ahora en execución de obra, creo que podrían absorber esa mellora importante no que é acceso á parte inferior da propia ponte, non? Que creo que é un pouco o que busca e o que pretende a moción. Por tanto, obviamente, o alcalde non podría estar en contra, porque algo que así yo trasladei a dirección de obra, en todo caso, se o Partido Popular pues, ten dúbida do que está manifestando o alcalde, pues, sabe que pode falar coa dirección de obra da propia Xunta de Galicia, que lle dirá se é certo ou non isto que estou manifestando, non? Pero, bueno, en todo caso, pues, o goberno municipal obviamente coñecía esas sesións e comparte plenamente o texto e a petición ou a proposta de acordo da moción. Sí, alcalde. Nada, simplemente un pouco a raíz que acaba de comentar o alcalde, decir que, bueno, as casualidades existen, é dicir, podo decir que nós, porque neste caso non teño coñecemento. No, para nada, non dixen eso, No. En ningún momento creo que estou poñendo en dúbida ni que o alcalde, que simplemente é unha moción que se presentou, e como digo, porque, bueno, algúns veciños e alguna xente, pois, sí, así o manifestou, e simplemente xa digo, o que queríamos era eso, que se mellorase a parte de abaixo, un pouco de estar tamén coa Xunta de Galicia, porque sei que desde o punto de vista competencial, pues a ponte tal, pero depende da parte de abaixo, entonces, bueno, pues que entre as dúas administracións, pues intentar, ¿no? Pues mellorar e facer ese financiamento, pero para nada, vamos, estou dudando de, en este caso, do traballo que o alcalde puido facer, nin sequera xa digo, as casualidades pues existen e neste caso pues coincide que a moción se presenta e que vostede pues fixo a xestión ou está en trámites ou corresponda, pero vamos, que pero que quede claro tamén que eu non estou indo mirando, non, do seu traballo e que a moción, bueno, pues obedece, xa digo, a unha petición en este caso, pues da veciñanza. Vale. Se non hai ninguna intervención máis, facemos a votación da moción que... Perdón? Da moción que presenta o Partido Popular para actuación na ponte de Trasouto. Votos a favor? Por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o 6, do bloque A, que é a moción conxunta dos grupos municipais da corporación en solidaridade con Pablo Costa Villar, mariñeiro de Buesa, apostado no Yemen durante 11 meses. Eu creo que o primeiro que deberíamos manifestar, creo que é a nosa satisfacción, non? Porque realmente, cando empezamos a falar desta declaración institucional, Pablo todavía estaba secuestrado en Yemen, pasaron xa días, semanas, e afortunadamente, bueno, pois, Pablo xa está na casa como todas e todos coñecemos, non? Pero o que si tiñamos pendente, porque estaba comprometido, e aparte creo que creemos que non son necesarios, sino que é importante tamén, porque obviamente é unha situación da que todavía quedarán algúns episodios por narrar, pero creo que ese apoio institucional que estaba pendente, pois creo que creemos, a través das Xunta de Voceiros, que é importante que o ratifiquemos mediante pois, un acordo plenario, non? Do máximo órgano do Concello, que é a Corporación Municipal. En todo caso, en nome de todos os voceiros e voceiras, paso a dar lectura do texto. Pablo Costa Villar, mariñeiro do lugar da Portela, Bueu, estivo 11 meses secuestrado no peirao de Al-Mukalal, en Yemen, concretamente dende o 26 de setembro de 2020, a raíz dunha denuncia de pesca ilegal por parte de Australia, e a familia denuncia unha enorme indefensión e vulneración dos dereitos fundamentais por parte do goberno estatal. A tripulación e o navío quedaron retidos no Estado árabe en guerra civil dende hai 5 anos por esta acusación de Australia a que habería
que engadir o abandono dos mariñeiros por parte do armador do barco e o actual estado de pandemia que estamos a vivir en todo o mundo debido a COVID-19. O buque Cobija, do que era capitán Pablo Costas, viviu momentos moi complexos, xa que dentro de 16 de agosto os 30 mariñeiros estiveron sen libres e o único que inseriron durante unha semana foi a auga que obtiñan nas latrinas en garantía de salubridade e que fervían varias veces antes de engadirlla azufre e té. Ante esta situación de abandono, o Sindicato da Coordinadora Unitaria de Traballadores, CUT, en Cangas, dirixiuse en busca de axuda ao Ministerio de Asuntos Exteriores sen obter ninguna resposta por parte deste organismo. Así o explicou Manuel Camaño, asesor da CUT en Cangas, durante a xunta de voceiros e voceiras do pasado 21 de agosto, despois da que tivo lugar unha concentración informativa de pegada de cartéis polos establecementos e espazo da vila baixo lema de Pablo Costas a casa. Tal e como acreditaba Víctor Costas, irmán do mariñeiro secuestrado, a situación era terrible, as temperaturas altísimas, en alimentos e coa presenza de roedores no barco, unhas condicións infrahumanas e de total abandono por parte do goberno español, ao que se remitiron diversas cartas e comunicacións por parte da familia e deste sindicato, sen que se obtivese naquel momento resposta nin axuda humanitaria. Compre salientar que, tal e como salientaron dende a CUT, este barco xa máis estivo en aguas australianas e que, tras as primeiras inspeccións, Pablo Costas e os seus 30 compañeros foron sometidos a unha serie de despropósitos intolerables. Foron acusados de non levar folio a bordo, de contar con bandeiras de varios países, etc. Dende a corporación consideramos que se trataba dun tema de humanidade, xa que Pablo Costas estivo abandonado, esquecido e merecía preocupación e respaldo do goberno español. Ante esta parálise por parte do goberno central, convocáronse dúas concentracións que se celebraron diante da Casa Consistorial de Bueu o 21 e o 28 de agosto, respectivamente, nas que estivemos presentes varios membros da corporación, así como a veciñanza e outros mariñeiros, nas que exixíamos a volta a casa ausente de Pablo Costas. Xa nesta última concentración se anunciaba por parte da CUT que os mariñeiros do Cobija recibiran alimentos nos días previos e que era moi probable que se repatriaran, noticia que coñecemos o día seguinte que permitiu que Pablo Costas xa estea na súa casa dende o sábado 4 de setembro. A protección e amparo das persoas por parte das autoridades gobernativas e diplomáticas é un dereito fundamental, con independencia das accións que se lles atribúan, gozando ata que haxa unha resolución administrativa e ou judicial de presunción de inocencia. Resulta claro, desafortunadamente, que no caso de Pablo Costas non se actuou así, poñendo en perigo a súa vida e provocando a angustia e o sufrimento na súa familia. O goberno español ten o deber de garantir a protección legal, as garantías procedimentais, tanto a persoa, cando a persoa se atopa dentro como fora do territorio do Estado ao que pertence. Ante este caso, e pois feitos indicados, sométese ao debate e apoio do Pleno da Corporación Municipal os seguintes acordos. 1. Ratificar a nosa solidaridade e o noso apoio co veciño Pablo Costas Villar e coa súa familia. 2. O Concello de Bueu apoiará e acompañará a Pablo Costas Villar en todas aquelas accións legais e conformes a dereito destinadas a esclarecer e identificar os responsables do suposto sufrido e que dean lugar á indemnización que correspondera. Vista a atribución que confira este órgano colexiado, o artigo 123, bueno, esta é a parte normativa, por tanto, se somete a debate, por lo menos, para que poida haber un turno xa de voceiros e voceira, en todo caso, para que tomen a palabra antes de proceder o que sería a aprobación, si procede por esta moción consulta de todos os grupos da corporación. Elena, tes a palabra. Gracias, Antonio. Vamos a ver, en relación con esta moción, y bueno, firmamos, ¿no?, a moción consulta. Desde o primer momento mostramos tamén a nosa solidaridade, a noso apoio, ¿no?, a Pablo Costa, pero cando se remite esta moción, nos presentamos un documento dicindo, bueno, unha solicitude pedindo que se nos aclarase os términos do segundo punto, onde dice que o Concello de Bueu que apoiará e acompañará a Pablo Costas en todas as accións legais que conforme a dereito destinadas a esclarecer e identificar os responsables do secuestro sufrido e que den lugar a indemnización. Na comisión informativa, este asunto xa iba a vir no pleno pasado e se deixou para este pleno de outubro. A mí o vicealcalde, en aquel momento alcalde, me dixo que este segundo punto que se iba a modificar. A miña sorpresa foi que cando me chaman para firmar
a moción, eso que é o mesmo documento, e se me dice que na comisión informativa, bueno, pues que se debatirá e se modificará o que estimemos oportuno. E a sorpresa é que, bueno, que a moción, ¿no?, na comisión informativa, pues bueno, que se nos di, porque nos, o que preguntamos é se este segundo punto implica, pues, ese apoio económico, é dicir, que o Concello, non vai a facer frente a algún tipo de das accións legais, é dicir, económicamente, se o Concello vai a participar no pago, nos gastos, non, destas accións legais que se poidan presentar, tal como recolle aquí, porque no primeiro punto se fala de ratificar a nosa solidaridade e apoio a Pablo, e no segundo punto se volve a falar outra vez de apoio e acompañamento. A mí me gustaría saber, é dicir, que significa ese apoiar e acompañar e que diferencia hai entre o apoio no primeiro punto e o apoio no segundo punto. Entonces, bueno, unha vez que se nos diga, porque na comisión informativa, bueno, se dice que a mí me gustaría que aquí públicamente, pues tamén que quede claro, ¿no?, e quede nos termos exactos, ¿no?, que estamos aprobando con este segundo punto. Non vai a ser, claro, que despois pues, que haxa malos entendidos ou malas interpretacións, e que creo que nós, como administración e como bueno, pues unha administración que traballamos con o medio público, pues temos tamén que saber ata onde podemos chegar, pero que non hai dúbida, ¿no?, do apoio, da solidaridade, da reacción do povo de Bueu, e aquí está tamén, bueno, pues, o noso grupo e o noso partido para apoiar e estar onde faga falta, pero creemos que este segundo punto, bueno, que se debería, cando menos, pues, especificar máis ata onde, non, chega ese apoio e acompañamento a Pablo Costas en todas aquelas accións legais que conforme a dereito, ¿no?, se poida esclarecer. Entón, me gustaría, bueno, pues, se o alcalde pode un pouco, pues, digo, ampliar un pouco, non, este punto, explicar un pouco máis, e a partir de aí, pues, decidiremos, pues, o noso grupo. Eu creo que simplemente a mellor engadindo aí pues, un pequeno matiz que poña en todo caso, o Concello sempre ten que estar dentro dos parámetros de legalidade. O Concello non pode tampouco utilizar a través de determinadas decisións os recursos públicos de calquera sitio, non? Todo se ten que marcar dentro da legalidade. Non sei se me explico. Acompañar significa pues, estar ao lado, axudar, informar, asesorar e demais, pero eso se pode facer desde o punto de vista institucional, político, como institución municipal, pero eso non significa necesariamente que teña que haber, en este caso, ningún procedimento que o Concello teña que asistir en nome de representación ou apoiando a ninguén. Non sei se son suficientemente concreto a partir desas dúbidas, non? Concreto, a mí o que me extraña é que non se queira facer, non, ese consideración que vostede está facendo, que non se quixese incluir, non, no que este segundo punto do asunto. A mí se lle di que sí que se va a modificar, e ao final... Pues eso se trata... A ver, pero eu creo que a situación tampouco sabemos ni como vai a evolucionar, ni que camiño vai a seguir. É dicir, que ata agora hai un acompañamento, desde o primeiro momento que temos coñecemento como corporación. A idea aquí é continuar con ese acompañamento. O acompañamento se vai nun plano máis, ou se utiliza esa palabra, polo que representa, polo que simboliza tamén acompañar a alguén nunha situación desta, non? O que estamos facendo, o que fixemos ata agora é acompañar, neste caso tamén a Pablo, a súa familia, ese drama persoal que están vivindo. Se ademais de eso, emprenden algún tipo de acción que as que teñen dereito, obviamente, se así o consideran, non significa que o Concello vaya a ser o que teña que pagar esa representación penal. Agora ben, hai algunha consulta que queira realizar o Concello, algún tipo de asesoramento que cuidamos, porque non, de duelo, non? Por iso queda aberto desta forma, non? Eu creo que isto non compromete tampouco nada. Ou, en todo caso, que calquera decisión que se tome, que se xa levado a unha xunta de concellos, tamén podemos deixarlo desta forma, recollido, non? Bueno, pois eu, se vostede tal como acaba de decir, calquera asunto deste tema que se trata na xunta de voceros. Eu creo que sí, é dicir, que calquera decisión que se tome neste asunto será acordado pola xunta de voceros. ¿Me parece ben? Tú quieres esa engata, sí? Sí, votamos a emenda para que se incorpore, ¿vale? Calquera decisión que tome neste ámbito, que terá que ser, obviamente, calquera decisión, por parte do Concello, digo, sí. Será acordada, decidida, neste caso, a través da xunta de voceiros, se me parece oportuno así. Sí, votamos esa emenda primeiro, vale, secretario, despois votaríamos o texto con emenda si prospera. Hacemos a votación. Votos a favor da emenda.
unanimidade. Non sei se houve alguna intervención máis a lei desta. Non procedemos a votar xa directamente a moción. Votos a favor? Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o número 7, proposta da alcaldía para instar a Xunta de Galicia a destinar fondos europeos Next Generation para levar a cabo un plan integral de mellora da envolvente dos centros educativos de Apel da Torre e Montemorros. O ditame da Comisión Informativa, Asuntos Xerais, celebrado 27 de setembro, ten o seguinte resultado: votos a favor 5, 4 do Grupo Municipal do BNG e 1 do Grupo Municipal ACD. Votos en contra ningún, abstencións 4, 3 do Grupo Municipal do PP e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Do lectura, é moi sinxela e o seguinte o texto da proposta. A Vila de Bueu conta con 3 centros de educación primaria en cada unha das parroquias: o CEIP de Apedra en Bueu, o CEIP de A Torre en Cela e o CEIP de Montenuevos en Beluso, que fan 50 anos da súa construción. Existe constatación en diversos informes técnicos elaborados polo aparellador municipal nos que se expón que ante a ausencia sistemática de reformas estruturais na maior parte dos edificios de cada un dos centros podes afirmar que os materiais da envolvente dos edificios esgotaron xa a súa vida útil. Ademais, tamén remarca que existen unha serie de deficiencias nas instalacións eléctricas que demandan a súa renovación integral para cumprir con todas as normativas actuais en canto a seguridade e eficiencia. Unha circunstancia que se agrava ano tras ano e ante os cales a Consellería de Educación da Xunta de Galicia non dá solución. A comunidade educativa do Concello de Bueu leva anos reclamando á Administración Autonómica que leva a cabo as melloras estruturais nos edificios e a súa rehabilitación, xa que as problemáticas que se derivan da situación actual dos centros, con problemas no aillamento térmico dos pechamentos de cubertas, fachadas e carpinterías exteriores, dificulta a labor docente e fai que o alumnado non estea nas condicións axeitadas para recibir unha educación de calidade no ensino público. Se atendemos a realidade de cada un dos centros, entendemos que no caso de CEIP a Pedra, pese a algunha ampliación que se levou a cabo hai uns anos, faise preciso ademais a integración nun mesmo edificio do ciclo de infantil que actualmente se atopa dividido en 2 centros que carece de interconexión entre eles. No caso de Beluso e Cela, cabe remarcar que a propia estrutura da súa cuberta aínda conta cunha superficie de fibrocemento que é preciso sustituir para cumprir coas actuais normativas técnicas. O Concello, pese a ter só encomendadas as labores de mantemento dos centros, levou a cabo nos últimos anos pequenas obras de melloras na fontanería, instalacións eléctricas e fachadas para intentar paliar uns problemas que precisan de actuacións integrais. Recentemente, o Conselleiro de Educación, Román Rodríguez, resaltou que o plan de nova arquitectura pedagóxica vai supoñer un cambio radical de concepto en canto ao deseño e intervención nos centros escolares que a partir de agora van a estar pensados e configurados para afrontar os retos educativos do futuro, que ademais das necesidades académicas inclúen tamén as sanitarias e as tecnolóxicas. Un documento técnico que aprobou a Xunta de Galicia e que pon o foco nas novas construcións, mais que non atenda a realidade dos centros educativos como da nosa vila. As novas políticas ás que se enfrontan as administracións, o cumprimento dos obxectivos da Axenda 2030, tales como da educación de calidade, a enerxía accesible e non contaminante, ou as cidades e comunidades sustentables, entre outros, precisan de compromisos concretos para os cales tanto o Estado de xeito directo como as comunidades autónomas a través dos recursos que se lle transfiran van contar por fondos Next Generation que buscan entre os seus objetivos principais atender a eficiencia enerxética e a sustentabilidade dos edificios e construcións públicas. Por todo o exposto, desde a Alcaldía propoño ao Pleno da Corporación de Bueu a adopción do seguinte acordo. 1. Instar a Xunta de Galicia a que leve a cabo un plan de actuación integral nos 3 centros educativos de primaria da nosa vila, aproveitando os fondos Next Generation. Bueno, creo que se pode todavía ampliar, ¿no?, a parte, digamos, expositiva sobre cal é a situación dos 3 centros de cada un dos centros. A parte seguramente non difire moito da que podíamos expoñer fai varios anos, a pesar de que pouco a pouco algunhas cuestións menores se foron atendendo, pero sí que hai unha realidade que
que fai, eu creo que inaprazable, unha actuación integrada en cada un dos centros, non? Porque aparte cada ano se vai deteriorando moito máis, o estado das cubertas, as carpinterías exteriores, as instalacións eléctricas, xa non digo as de fontanería, non? E creemos, ademais, que non solamente que é necesario, sino que tamén é unha oportunidade, cando falamos da Xenda 2030, non? Que é tremendamente importante apostar. Nos acreditamos e creemos que ese plan estratégico da Xunta é tremendamente positivo para os novos centros, para os centros de nova construcción, pero tamén creemos que os centros que teñen 50 anos merecen, neste caso tamén, que se lles teña en conta, eu creo que ademais de forma preferente, non? Porque esa situación cada ano se vai agravando, é algo que ademais cada ano a comunidade educativa, tanto as AMPAs, a través dos consellos escolares ou directamente con nós, as direccións dos centros, os claustros, veñen manifestando, non? Xa non se trata únicamente de poñer un parche, de facer unha pequena reparación e mantemento, non? Sino de sustituir elementos importantes da estrutura deses edificios, proceder a unha renovación desas carpinterías, incluso un tratamento tamén que permite, neste caso, mellorar as condicións térmicas, e, por tanto, un aislamento térmico tamén en todas as fachadas deses edificios, non? E, obviamente, creemos que este fondo son unha oportunidade, non? Esta moción, naceu, acabaron do que foi o remate do curso, máis que moción proposta da alcaldía, o remate do curso anterior, 2020-2021, onde, xa lle traerei en aquel momento, tanto a direccións, pero especialmente a AMPA, non? Que estaba meditando esta iniciativa, e aproveitei neste caso tamén para volver a comentar con elas antes do comezo do curso escolar. Por tanto, conta, polo menos en aquel momento, e polo que eu ata agora sei, co apoio tamén da comunidade educativa. Ese é o motivo polo que se presenta tamén a corporación. Creo que sería importante que se conseguira un apoio tamén unánime da corporación. Creemos, sinceramente, que hai posibilidades reais para que se poida asumir por parte da Xunta de Galicia. Creo, ademais, que ese fondo son unha oportunidade para moitas políticas, algunhas se falou aquí con motivo da moción que presentou o Grupo do Partido Popular, en áreas tan importantes como a mobilidade, a mobilidade urbana, pero tamén a educación. Temos que ter moi presente que estamos falando da calidade dun servizo fundamental, un dereito que temos as persoas que teñen todo alumnado do que é a nosa vida para nós de forma prioritaria. Esas son, as razóns, os argumentos e a proposta, en todo caso, é que a Xunta de Galicia acometa un plan de actuación integral en todos os centros da nosa vida. Abrimos un turno de palabras. Sí, Elena. Nos queríamos presentar, se posible, unha emenda en relación con esta proposta. E é que, vou na ler para que instala a Xunta de Galicia que leve a cabo a actuación integral nos tres centros educativos de primaria, ben cos fondos Next Generation ou ben a través do propio plan de nova arquitectura pedagóxica impulsado xa pola Xunta. Por que queremos incluir esta emenda? Pois porque compartimos, como ben di o alcalde, que a necesidade que hai dunha remodelación, dun cambio, dunha transformación nos centros, sobre todo, non quero tampouco, creo que el uso de Cela neste momento quizás sea por orden de prioridade, de que os que máis o necesitan, como ben sería aquí, no Colexio a Pedra xa se fixera unha actuación, ainda que todos os sectores se mellorar, e, por lo tanto, creo que está ben a moción, pero que non quede só condicionada a eses fondos, sino que tamén abramos a posibilidade a que se inclúen tamén dentro dese plan de nova arquitectura pedagóxica impulsada xa pola Xunta, e xa de que falamos de tres colexios, se se pode, neste caso, optar nestas dúas líneas de actuación, creo que queríamos o mellor máis posibilidades, non sei se é posible, por parte neste caso do alcalde, por parte da alcaldía, facer esa encarga, de que ben cos fondos Next Generation ou ben tamén a través deste plan de nova arquitectura pedagóxica. Ten aquí, ten escrito, non sei se queredes... Sí, o señor secretario, necesita documentos está ben, por caso procederíamos, como proponente
No, perfecto. Sí, vamos, simplemente sería tamén os obtencos, o ben... Sí, obviamente a nós os fondos que se utilicen nos da igual que se xa uns ou outro, non? Si a Xunta de Galicia, o Goberno da Xunta de Galicia, a Consellería, creen que pues, poden ir máis rápidos a través dos fondos deste plan, eu non penso ningún inconveniente. Sí, en todo caso, quero comentar algo o voceiro do BNG. Ben, eu digamos, porque, bueno, un poquinho pola relación que manteño coas AMPAs e coa comunidade educativa, a raíz, digamos, das deficiencias que presentan estes edificios, indicar que a cuestión de que se incorpore o tema dos fondos Next Generation era pola oportunidade e pola propio objetivo dos fondos, pero sobre todo tamén nas innumerables ocasións, tanto do que nos ten trasladado ao goberno como a propia comunidade educativa, sobre todo as direccións dos centros, pois o xefe territorial de educación, César Pérez Ares, era a falta de orzamento moitas veces das consellerías. Daí que, por iso, víamos necesario, digamos, incluir os Next Generation, pero, bueno, ao contrario, creo que é importante introducir ese matiz para que veñan de onde veñan os fondos, serán benvidos porque eu creo que a comunidade educativa non é que o soliciten, é que é de obligado cumprimento que se actúe neses centros educativos. A ver se non hai ninguna intervención máis. Sí, en relación coa emenda, non? José, Bueno, o punto. Vale, ben, sí, te A emenda, eu tamén quería fazer unha emenda, pero non sei se pode repetir. se vota. A mí me gusta que quito os cartos de repetir. Que quito os cartos, nin plan, nin nada, que quito os cartos de punto. Se convirto en boa, listo, nada máis. Porque temos que pedir o Next Generation, o plan nova arquitectura. A segunda te quito onde me dá gana, listo? Que me dá? E os trae para aquí e se convirto nos centros educativos de web. Non sei porque teñen que estar centrados en ningún plan de Generation, nin plan de arquitectura pedagógica, nin ninguna cosa. Pues resumimos, en todo caso, que es esa. Next Generation, o plan de nova arquitectura, ou cualquier outro. A mí é neutro. Vale. Porque aquí todos queremos manejar os cartos dos demais. Ben, de todas formas, claro, cando mira os centros educativos de web, cando todos os fillos ali, aí, e os que veñen, e mira o estado en que se encontran, é lamentable. Mira se lamentable, sempre pensei que isto quería unha inversión fuerte. Non todos os centros ao mesmo tempo, pero si anualmente unha pequena inversión en cada centro. Unha pequena non. O que primeiro que habría que facer, digo eu, que sería un estudio, non sei se ten o ayuntamiento, de logo non mirei ninguna proposta, ni ninguna moción, ni el presente con esta moción, donde haya un estudio por parte dos centros municipales do que realmente le falta a cada centro educativo do pueblo. De todas formas, claro, eu outro día cando miraba pintar os centros pequenos ali en Novalado, decía eu que, aparte de que queda bonito, evidentemente é bonito, de que vale isto para a confortabilidade dos rapaces e dos profesores. Pero non vale para nada. Realmente non sei o que vale. Se invertir en menos cartos, se queda bonito. Pero en eficacia non vale para nada. Iso que quería era un acabado exterior que guardara o acabado dos rapaces na educación, unha carpintería exterior nova, un tellado novo, porque se pintou, pero o tellado, se miras para ele, ten máis ervas que as miñas reizas en medio que están sen rozar. Iso é impresentable. É impresentable, pero xa non hai que ter iso. Por que non se pode invertir para o Concello nos centros educativos na mellora da calidade dos nosos rapaces e dos profesores? Por que non podemos invertir unha parte pequena do plan Concellos que ven anualmente en este tema? A mí me parece realmente un absurdo. Ahora, podedes enviarlos no plan de Generation, no plan que queirades. A mí o que me interesaría é que alguén lle botara a man a iso, é que realmente ten que facer é a Xunta de Galicia. Sea de onde sea, que esquite os cartos de onde queira. Non porque sea un plan Generation, ni porque haya que modernizar Europa, ni por nada, porque os rapaces de Google, os centros educativos, onde van os nosos fillos, onde foron os nosos, bueno, onde vai a miña filla, onde foron os fillos, onde van os fillos próximos, ou os rapaces que estean por vir, pois necesitan, claramente, unha renovación de aire. Que iso de ter as ventanas abertas? A pasar frío, a ter que estudiar para a zona posta. Pero iso non se mirou.
Unha renovación de aire é esencial. Eu non entendo que hai que meterse ahora nin elevation, nin estes plans. Ten que fazer a Xunta, nada máis. Ou senón, plan concellos, ou senón, o que sea. Ou senón, cambiar unha coberta, non creo que sea tan caro como o Ayuntamiento un ano non poida meter nun plan, nun presupuesto, un precio de unha coberta como pode ser o coberto de repartos pequenos. Sí, Marta, sí. Alguna palabra máis? Quería añadir un matiz con respecto ao que dixo o vocero do PSOE, con respecto ao que se fixo no Colexio da Pedra. A ver, eu creo que lle mandaron o mismo escrito que nos meteron a todos os grupos, se mal non me equivoco, e si que así, a propia AMPA, e unha das cuestións que solicitaban era o pintado do centro educativo. Entón, se vostede está en contra do que pide a propia AMPA, eu tamén son, a ver, eu non digo tonterías, eu estou... Se AMPA pide un pintado, se ti lle pasa un acabo de exterior mellor, vais a dicir que non? A ver, eu estou intervindo, eu non o interrumpín na súa disertación, hai que ter un pouco máis de educación e de modais. Que iso tamén é educación, non é ensino, é educación. Entón, eu estou explicando que o matiz que dixo vostede era se era necesario iso, para non ser necesario porque o solicitou AMPA. Claro que é necesario un acabado en fachadas e na envolvente, máis non teño ningún documento, pero o propio aparellador municipal, pois, facendo un cálculo por riba, como ele me dixo, que non utilizara como un cálculo, digamos, asustado, pero que realmente falamos de con 1,5 millóns se podría actuar incluso nos 3 centros, o sea, que non estamos falando tampouco de cantidades estratosféricas que, claro, bueno, aquí o Concello de Facenda xa escutou 1,5 millóns, xa dixo que, efectivamente, para un concello como Bueu, pois é unha cantidade alta, pero digo que máis ou menos hai esa valoración feita, xa digo, por riba, sin un proxecto técnico, e incluso o propio aparellador dicindo que nunha licitación acabaría sendo por menos fondos, que digo que tampouco estamos pedindo a Xunta que faga unha actuación pois inmensa en Bueu. Realmente, pois, mira, teñen aí unha maneira de actuar nunha infraestructura que en outras non investigan, pois investir nos centros educativos. Pero, bueno, a intervención era presente para matizar o tema do pintado, que sí que foi algo que se solicitou e que se actuou en base a esa solicitude, vamos. Procedemos a votación. Primeiro, a emenda que presenta o Partido Popular para engadir alternativamente que os fondos se utilicen dese plan que ten a propia Xunta de Galicia. O calquera outro. Non, pero que non lle pedimos a Xunta, que decir, a Os fondos non son para Bueu, son da Xunta para actuar onde ten que actuar. Pero a mí non nos van a dar. Non sabemos, depende de decir a Xunta. Parece que supoño que non será motivo de conflito que se queira utilizar fondos e se pode manter fondo Next Generation para calquer outro concello. Podemos quedarnos atrás. Supoño que estaremos todos os concellos vendo como chegar a ese fondo, non? E a cantos máis mellor, non? Porque non pode ser un problema, entendo eu, non? En todo caso, votamos a emenda, principio do Partido Popular. Votos a favor da emenda. Unanimidade. E votamos a moción do BNG coa emenda. Perdón, proposta de alcaldía. Gracias por a corrección. Votos a favor da proposta de alcaldía? Por unanimidade, pasamos ao seguinte punto. Entramos no bloque de actividade de control, formación de contas. A primeira acción de conta ao pleno da concesión da subvención ao beiro do Plan Concello 2020, liña 1, acondicionamento do tramo rural da Senda do Río Bispo, expediente 1884-2021. O seguinte, a acción de conta ao pleno de aprobación da concesión de subvencións ao beiro do Plan Concello 2020, liña 1, proxecto de pavimentación e saneamento e abastecemento do Camiño Vello a Graña, expediente 1813-2021. O 3, a acción de conta ao pleno da corporación da concesión de subvencións ao beiro do Plan Concello 2020, liña 1, pavimentación do Camiño de Sabarigo, expediente 2167-2021. O seguinte, a acción de conta ao pleno da corporación da concesión de subvencións ao beiro do Plan Concello 2020, liña 1, proxecto de asfaltado de varias rúas no centro urbano de Bueu, expediente 1831-2021.
o seguinte, dación de conta dos reparos de legalidade formulados por a intervención municipal de derradeira sesión ordinaria. E o último, dación de conta da resolución da alcaldía ditada de derradeira sesión ordinaria do pleno. La de urgencia que non me consta ningún, non sei se hai algún que se queira propoñer. Se non pasamos ao bloque C, que son robos e preguntas. Secretario, me consta a formulada únicamente por Isolina. Non sei se está aquí. Antes de nada, pasar a lectura. Non sei se a voceira quere ou Isolina quere dar lectura ás preguntas. Elena, quere ler ti as preguntas? De nome de... Ou Isolina, como... A ver, o tema é que se as lee único ou se leva o micro para ali Isolina ou non se vai escutar. É inalámbrico, se pode levar. Das o botón aí, encéndelo. Creo que no va a hacer falta. Pero ya, si non, non queda igual registrado para o que é que... Dalle o botón aí, atrás, abaixo, o vermelho, apreta. Listo. Ahora. Buenas tardes a todos y a todas. Vecinos acuden a los plenos con interés escuchar y ser escuchados. No obstante, lo segundo parece que no ha dado su fruto. No son pocos los que llegan con quejas, problemas e inquietudes. En cambio, este gobierno no ha hecho nada a las peticiones de los buenenses. Por lo expuesto anteriormente, formulo las siguientes preguntas. ¿Cuándo se colocará la señal de parada de autobús y cartel indicativo de horario? A resposta, en todo caso, prefiero, porque como hai unha parte na resposta que é xenérica, se non te importa, despois dou lectura a resposta das tres. Vale? Gracias. Segunda, ¿se puede colocar una barandilla en las escaleras de la urbanización Alonso a ambos lados para personas que lo necesiten, por ejemplo, personas mayores, movilidad reducida o niños pequeños? Tercera pregunta y última. ¿Insiste este gobierno en la limpieza de los contenedores de basura? Gracias. Dou lectura, por lo tanto, a resposta e digo o seguinte. Non entraremos a valorar ou opinar sobre o dito na parte expositiva, ainda que poderíamos. Antes de nada, indicamos que estas preguntas son a continuación dunha serie de robos presentados na sesión plenaria ordinaria do mes de setembro. En todo caso, en relación coas preguntas, a continuación indicamos as respostas. En relación coa primeira pregunta, non é competencia municipal a señalización da parada, ni tampouco poñer un cartel co horario. En todo caso, trasladarás ao organismo competente da Xunta de Galicia, que é o que ten a competencia en materia de transporte para que actúe en consecuencia. Se corresponde a eles, as empresas concesionarias do servizo ou a que proceda, porque incluso os horarios poden ir variando, asustándose e demais. Creemos que a eles a que lle corresponde. En relación coa actuación na urbanización Alonso, como sabes, xa por respostas en reiteradas ocasións, o mantemento e mellora desa praza é responsabilidade da entidade urbanística de conservación da urbanización, a cal lle daremos traslado para a súa valoración. En todo caso, xa existe unha varanda na parte central de ditas escaleiras para o uso por parte das persoas. Ademais, aínda implementando esa medida, non se resolvería nin se melloraría notablemente a accesibilidade. A verdade que son escaleiras que eses peldaños son bastante inaccesibles, por decirlo de alguna forma, ¿no? En relación coa terceira, cando fala da limpeza dos contenedores, si insistimos, a resposta é sí. Ainda que non estamos satisfeitos con como está funcionando este servizo que se presta na Mancomunidade do Concello de Moraz. Esperemos tamén que de cara ao futuro inmediato se poidan tomar as medidas e as decisións necesarias para revertir esa imaxe que a nós mesmos nos moleste. En todo caso, espero que de cara ao próximo ano se poida mellorar esa imaxe, o funcionamento do servizo, que é unha obriga para a Mancomunidade, para os concellos, pero que é un deber tamén, neste caso, para as persoas, que sabemos que o servizo tampouco se está utilizando dunha forma adecuada, cumplindo con un mínimo, en este caso tamén,
en muchas ocasiones de comportamiento ciudadano a hora de utilizar los contenedores. Bueno, xa estou extendéndome un pouco máis na resposta. En todo caso, bueno, que a imaxe a nós mesmos nos moleste, que sea a realidade. Non hai rogos e preguntas máis, en todo caso, as que se traigan aquí, como se sabe xa, se tomará nota delas e se contestará na próxima sesión. Sí, Buenas noches. Tengo varios ruegos, vamos a ver. El primer ruego, como empezó la temporada de fútbol, a ver si podéis desbrozar toda la zona cerca del campo de fútbol, que hay un montón de, bueno, de hierbas, y al lado del campo de fútbol, que este es un terreno para aparcar los coches, cuando llueve eso es fatal. Ahí los coches navegan, no andan. Después, el segundo ruego, vamos a ver. Hay un parque maravilloso, un paseo que tenemos, el de María Eugenia. Ahí hay una tabla que está tapando, no sé si es un buraco, lleva ahí ya un mes la tabla. Un mes. ¿No está? Una semana fue. De eso nada. Sí. Hombre, yo pasé el domingo y estaba allí. No está. Que comenté yo capataz y estuvo a tapa por arriba, incluso que estaba en Hombre, el viernes estaba, porque pasé yo que voy a andar todos los días y el viernes estaba. ¿Fuiste por allí a ver si estaba? Bueno, pues el viernes estaba, porque yo pasé por allí y estaba. Bueno, no vamos a entrar a discutir si está. No vamos a entrar a discutir. Digo que si está, si que está se retire, mejor. Efectivamente. Y después, vamos a ver, este verano, cuando cerráis lo que es para poner las zonas de las terrazas, a ver si para el año ponéis una señal a primera hora de la mañana con el horario de cierre de las terrazas, porque la gente cuando va a la isla dejan allí los coches, no se enteran a qué hora se cierra la terraza y después vienen a buscar los coches y tienen que mover las sillas, las mesas. Eso lo ponen una señal a primera hora o tener una señal todo el verano que indique a qué hora se van a cerrar las terrazas, nada más. Porque si no, bueno, tiene venido la gente mismo que va a la isla, dejan los coches, después vienen, la gente tiene que mover las sillas y las mesas para que pasen los coches. Es solo eso. Gracias. Me permites solo un comentario con este caso. Puedo asegurar que en la zona del mercadillo está hiperseñalizada, porque está hiperseñalizado, ya nos señalizamos. Yo no te digo la zona del mercadillo. No, pero yo te digo la zona de la banda del No, pero pones un ejemplo, Ya, pero yo no te digo esa zona, si yo no te estoy diciendo esa zona, yo te estoy diciendo la zona de la banda del río. Pero estoy diciendo, digo, que a pesar de la señalización, no digo que no se tiene que señalizar, pero digo que a pesar de la señalización en la zona del mercadillo, sempre temos problemas no verano. A xente, non sei se non quere ver ou... Ya, pero yo, por ejemplo, yo voy con el coche, no soy de web, lo dejo, tú imagínate, al lado de la Labrinque, ya por decirte, una zona, a ver, es un ejemplo. Yo entro en esa calle y yo no veo ninguna señal que ponga cerramos la calle de tal hora a tal hora. ¿Entiendes lo que te estoy diciendo? Yo no te digo esta zona, yo te digo la zona de la banda del río, donde ponen las terrazas. Tú hay gente que deja el coche mejor a las 9 o a las 8 de la mañana y no tiene un horario que ponga cerramos terraza de tal hora a tal hora. La gente que viene a las 10 de la noche coge el coche y están las terrazas puestas. Es la gente de fuera. Yo no te digo aquí. ¿Entiendes? Yo te digo la zona que viene, toda la zona de la banda del río, porque este verano pasó mucho, porque mi hija estaba trabajando en un bar y cantidad de veces tuvieron que quitar las mesas y las sillas. A ver, solo es poner una plaquita con horario, tampoco es tanta cosa. Digo yo, vamos. Está anotado, Rob. ¿Está anotado? Vale. Muy bien. ¿Algún Robert con una pregunta más? Sí. José. Hai un mes fixemos unha pregunta pleno da concesión dos expedientes que había de substituto de parcelas no cementerio de Estela. Creo que se me ha dejado non sei se ahora se vai a retomar ese tema, me gustaría se se vai a retomar ese tema, se van a seguir adiante os expedientes con o secretario. Prefiero contestar, pero cuando tenga más información preguntaré a nuestro tema de urbanismo, secretaría. Respondemos para la próxima sesión, ¿verdad?
Depois, outra pregunta é que se fixo unha obra de Almedo con Concello, que era diálogos, non sei de que consistía. A pregunta é se aí se tiña no proxecto, se tiña pensado poñer saneamento a vivendas, e se se puso a todas, e se non se puso a todas, a cales quedan sin saneamento dentro do que se fixo esta vez. Depois, a evolución do plan concellos, mirei, veño neste pleno que veñen aquí cada autorización de conta de cada do plan concellos, onde se nos asunta a polla, cada sector, o asunto, o procedimento, a conchina, tal. Digo, se é tan difícil que o Concello nos vai a chegar neste momento que nos chega esta documentación, pois o proxecto, o expediente inteiro de isto, porque eu mirar aquí unha folliña saco unha duda, nin podo facer ninguna pregunta con respecto a ningún punto destes obras, porque realmente con isto ya ben pouca información, me arrogo, se a ver na próxima vez se pode asuntar toda a documentación de cada expediente, poder tomar máis en consideración todo isto que está aquí e poder facer alguna pregunta con respecto a estas obras. Se non hai ninguna pregunta máis, para a corporación damos por finalizada a sesión. Pois só temos que agradecer despedir a secretaria, o interventor se non estivo presente na sesión. En todo caso, desde aquí, por si nos está vendo escutando, mandamos a saúde. É que os fondos Next Generation todavía non chegan ao Concello, que non ten que estar na próxima sesión para poder decir si chascarrillo, como diría aquí o compañeiro meu na dereita.